Ola a todos e todas, saúdos de Uxía. Volvemos coa previsión do tempo dende o CPI Conde de Fenosa dende Ares. Galicia quedará durante a fin de semana baixo influencia das altas presións, como vedes na tendencia do barómetro. De xeito que o tempo será seco e solleído. As temperaturas serán baixas durante as primeiras horas do día, pero moi agradables pola tarde con ventos prácticamente en calma. Así, as temperaturas mínimas serán máis baixas que as da semana pasada, con só 3 grados previstos para o venres e, sobre todo, 7 grados sábado e domingo, e máximas de 13 a 16. Os ventos serán de compoñente sur, frouxos, a preamar, de metro e medio de altura, produciuse hoxe xoves a 7 menos cuarto e a 7 en punto horas. A nosa previsión baséase nos datos obtivos de Meteo Galicia, tabla de mareas.com, tiempo.com, AEMET e Metofis. Saúdos dende o CPI de Ares e rematamos con dous refráns de mes en curso. En xaneiro xease auga no caldeiro, pois neste mes mediron 317 milímetros de choiva, un terzo do que cae no ano, nos días de Ferrol. E no día de Santa Inés chuvia unha súa vez. O 21 de xaneiro chove todo o día, asegura este refrán. Non olvidedes suscribirvos a nosa canle de YouTube, e se queredes os nosos datos actualizados, podedes descargar a aplicación Ares Meto do Play Store. Boa fin de semana. Thank you.